Benvido, Simón. Moitísimas gracias por estar hoxe aquí con nós. É un Boas tardes, a vos. inmenso placer compartir estes momentos contigo, non? Entón vou facer unha presentación, aínda que xa te coñecemos, pero unha breve presentación para introducir esta charla, non? Ben, clarinete requinto da Banda Municipal de Santiago dende 1993. Equivócome, ou acertei co ano. Sí, a verdade entrei nese ano na banda, contratado, despois interino e despois, bueno, pero 93 foi o ano que entrei na banda, sí, é verdade, como clarinete. Genial, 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 genial. E estiven investigando toda esta tarde porque parece ser que sempre dis o mesmo en todas as entrevistas que te fan. Non eres Ah, compositor. bueno, A última que vin túa decía y compositor, aunque él lo niegue. Pero aí está. se realmente tes a batalla de Non niego. Matamoros, Fusiano, Estrasantico, Rapadas Vestas, de que Lexedre, Muñera de Comadres, Enrique Melio, eres compositor, non o podes negar. Estou totalmente de acordo nalgúns temas, pero nos temas todos eses, por suposto, pero non en que sea compositor, sabes? Porque sí, é verdad que estudiei composición, vale, con profesor, etcétera, etcétera, pero eu non fiz a carreira de composición, vale, non fui ao conservatorio a facer composición, entonces por eso eu non me declaro compositor porque non o son. E eu cando dou, a veces, bueno, sempre digo mesmo, de verdad, que sempre digo mesmo, e ti disme que repito e tal, pero a veces cando fago algún curso como profesor, etcétera, etcétera, pues tamén digo mismo, non? Que, bueno, pues sempre das as gracias, etcétera, desde o primer día xa, non? Pero que eles que vexan que eu non son un compositor, digamos, titulado, porque eu son así, simplemente, podo facer cousas e sempre digo este exemplo de que eu podo diseñar a miña casa, ou calquera da vosa, etcétera, etcétera. Cada nós podemos diseñar unha casa e non por eso vou ser arquitecto, non? E entonces, con todo os respetos para eses grandes compositores, pois sí que é verdade que fan unha carreira como os directores, etcétera, etcétera, e é verdade que hoxe en día calquera pode dirixir, etcétera, pero non por eso vou a ser director ou vou a ser compositor. E iso é o meu punto de vista. Que a mellor mañán cambio a miña idea, pero hasta ahora sempre defendín eso que, sí, escribo, é verdade, porque é un hobby para min, pero que con todos os respetos para os que son verdadeiramente compositores. E eu sempre digo eso, que é verdade que estudiei, etcétera, etcétera, con os profesores, pero eu non fui a un conservatorio a estudiar composición. E hoxe teño esa, bueno, temos a virtude de aquí en Galicia de poder facelo, non? Pero, bueno, por unha serie de circunstancias, etcétera, etcétera, pues nunca logrei estudiarlo por, bueno, sobre todo por tempo, non? Pero a mellor se me pillara, bueno, pues máis xoven, ou mellor, se non fose clarinetista, pues a mellor decantaría por eso. Pero para mí a composición neste momento sempre foi, hasta ahora, polo menos, mañá non sei, pero un hobby. Por eso, bueno, sempre digo eso, perdón por repetirme, pero No, no, é no. o que penso, non? Genial, genial, genial. A túa formación como músico comezou, creo que na Estrada. Pode ser? Sí, sí, sí. Sí, Comezaste. porque eu son da Estrada e aí empecé tarde con, non sei, sabes que a xente, sobre todo hoxe, non, pero antigamente a xente pois empezaba con 8 anos, etcétera, etcétera, máis ou menos, outros antes incluso, non? Pero eu empecé aos 14 anos a estudiar música. E entonces, eso, que meu pai era clarinetista, etcétera, etcétera, entonces na casa sempre, bueno, sempre dicimos que a mis irmáns, bueno, as miñas irmás cantan e o meu irmán toca tamén na banda popular, etcétera, etcétera, pero levamos a música dentro na casa, non? E a miña nai solamente pois levaba a batuta da casa, non? Como decimos esa coña, que xa é bastante, non? E entonces, por eso, e eu, bueno, pois son o único dos 4 irmáns que, digo, por sorte para min, ou bueno, para todos tamén, porque estamos todos contentos, lógicamente, de levar a música dentro, non? E Claro. entonces empecé na Estrada, con 14 anos a estudiar no Conservatorio da Estrada, daquela aínda era filial de Santiago, do antiga Sociedade Económica Amigos do País. Sí, sí, nunha moi boa zona para comenzar a música. Ujú. A verdade é que sí. Sí, ujú. Logo, trasladaste ata Santiago. Sí. Ujú. Sí, estudié un poquinho ali, sí, sí. Posteriormente remataches na Coruña, pode ser? Rematei os estudios de clarinete na Coruña. Fixen os 2 primeiros en Santiago, e
Despois fun para Coruña, por temas de coincidou moi ben porque eso, fun voluntario para facer a mil, etcétera, etcétera, e eu estaba encantado, non? E entonces, pois, despois foi rematar a mili a sorte de entrar en Santiago contratado, non? Porque facía falta xente daquela e era, bueno, pois acabar a mili e de repente 2 meses despois entrar para Santiago. Entonces, para min foi eso unha sorte. E a sorte, pois, seguín estudiando, lógicamente, en Coruña, etcétera, etcétera, ao mesmo tempo que traballaba en Santiago, non? Claro, puede ser todo esa historia que nos acabas de contar eh, a inspiración para facer Strasantico. Sí, sí, por suposto. En que momento se che ocurre a palabra xuntar as tres e que sexa unha das obras top 10 das bandas de música populares agora mesmo? Eh, para min, lógicamente, o máis difícil, sí, é moi importante o título, ¿no?, de cada obra. E hai que pensar moito, eu falo con amigos, falo con compañeros, repito que cando dou unha clase tamén digo que é moi importante o título tamén das obras, non? Non o primeiro que nos se nos veña á cabeza. Estresantico non é un título fácil, que para min sempre dicía que era unha coña, parecía medio ruso, parecía media, non sei se vasco, un nombre así un pouco tal, non? Para mí mesmo, non digo que para outra xente tamén, pero para mí mesmo arrixeme con ese título e a verdade que, bueno, pues gustou moito as bandas de música, non? E veu dai esa inspiración porque non sabía como titular a esa obra que estaba facendo e era o meu primer cuarteto de clarinetes que estaba facendo. E entonces, sí, facía os arranxos, pero originalmente era o meu primeiro. Entonces, eu como estaba en ese momento camiñando sempre a estrada de Santiago a Coruña a Santiago a estrada, sempre andaba, e entonces, de aí ven que, sempre digo tamén que, como facía moitos exercicios de armonía no tren, pois de aí ven esa inspiración, fixen uns 4 cursos de armonía, etcétera, etcétera, entonces, un pouco xogar cos palabras, non? Entonces, para hacerme un pouco así xusto, pois, dedicarlle a esas 3 sitios, porque en ese momento creo que estaba nos 3 sitios a vez, non? Claro, Eh, entonces, por eso ese título para min, bueno, afectivo de caras a esas localidades, non? claro, claro, claro. A versión original é para clarinete, como para cuarteto de clarinete, como nos comentas. En Mm. que momento ou por que nace esa idea de facelo para a banda? De instrumentalo para a banda? Bueno, recuerdo que o primer día que ensayábamos, que estábamos mirando os compañeros que teníamos un cuarteto de clarinetes, e ainda o temos, pero teño que decir que eu fixen ese cuarteto porque non había prácticamente, salvo algunhas cousiñas que de nada, pouquiñas, pero non había casi nada, algo galego para cuarteto de clarinetes. E entonces eu fixen eso e entonces foi o primeiro ensaio que tivemos do cuarteto, os meus compañeiros pois animáronme que estaba moi ben e depois xa saltou a idea de pasalo para a banda. Ese mismo momento, en que despois tardei, lógicamente tardei, creo que foron 2 anos en facer ese arranxo, non? Porque eu traballo moi lento, etcétera, etcétera, pero primeiro quería escoitarme o que eu había escrito para cuarteto, porque era o meu instrumento que dominaba. Non tocaba o piano, entonces non tocaba en outra formación, digamos, de cámara, e era en ese momento que facía falta, tiñamos concertos de grupo, de cámara, de cuarteto, entón facía falta porque ves realmente que facía falta música galega aquí en Galicia, ¿no?, para esa formación. Claro, claro, claro. Qué guai, qué guai. E despois xurdeu a idea para pasarlo para a banda por eso, porque tamén me animaron os propios compañeros. E, Claro, bueno, pois non me deixaba de ser un ejercicio para min de armonía ampliada, ¿no?, ampliada instrumentalmente, vamos. E claro, para min foi todo un ejercicio, vamos, de aprender. claro, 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 claro. Pasar dun cuarteto a instrumentalo para a banda e todo o proceso e demais, con toda a historia que ten este Santiago detrás. A verdade que é super, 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 super interesante. Tamén eres amante dos animais. Sí, Especialmente dos cabalos. Sí? sí, sempre me gustaron os cabalos. Non teño ningún, nin tampouco nunca tive, ¿no? Pero a verdade é que sempre me gustaron os animais e eu sempre me gusta. Bueno, eso, pois, a pesar dos animais domésticos que tiñas na casa e tal, pero que sempre como supone que como calquer rapaz que lle gustaba ter un cabalo, aínda agora, ¿no? Pero bueno, sei que é moi difícil e iso, bueno, pois é unha cousa que tes aí.
pero que eu escapaba ca bicicleta a ver os cabalos ao monte e iso para min era un placer, non? E por eso que os amo tanto porque, vamos, en bici os cabalos, pois, digo, calquer animal que hai no bosque, non? Nos montes. Claro, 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 claro. Eh, Pode ser que a través de ese que che gusten os animais, especialmente os cabalos, tratases de describir o que sentías ou parte do que sentías cando escribiches A rapa das bestas. Como unha E, obra descriptiva ou como en que momento che ven esa idea de describir todo o que pasa, de titular A rapa das bestas, que realmente é música totalmente descriptiva dende o primeiro segundo ata o final, non? e na que eu non, no, desde o primeiro momento non a pensaba como descriptiva, sí que a imaginaba, non? Pero non a pensaba como escribir na música o que saliu despois, non? E sí que realmente ves que despois, a través de que ti a xente, bueno, pues sí que realmente ven, sobre todo, os que viven eses paisajes, etcétera, etcétera, pois sí que realmente, a través da música, sí que me dixeron que veía moitas cousas, non? O sentían, polo menos, non? Cerraban os ollos e sentían como. Y, y entonces esa, digamos, esa inspiración, pois veo eso, eu iba hasta Sabucedo, como queda cerca de aquí da estrada, bueno, 10 kilómetros aproximadamente, ou quizás máis. Pero marchaba, entonces, para mí ver os cabalos libres, para mí era digamos que un espejismo tan natural que encantábame, ¿no? E creo que a partir de aí, pois, surdiu a idea de facerlle unha obra a Rapa das Bestas porque me encantaban os animais. E, claro, desde que un parte desde cero non sabe como nin como empezar nin como vai a surgir a obra, non? Ni rematar, por suposto, non? Pero sí que está aí, despois marchaba para lá e para Sabucedo. Eu solo recordo, levaba o coche despois a bicicleta ou na bicicleta solamente. Quero decir que e despois en casa, pois, a mellor escribía, non? Tamén moitos bocetos, pero ali o propio día da rapa, pois grabacións, etcétera, etcétera, para depois levalas ou intentar levalas a partitura, non? Claro, claro. Súper, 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 súper interesante. Em, eh, facer facer a descripción realmente dos sonidos que escoitabas cando facías esas grabacións en directo na Rapa das Bestas. Foi unha tarefa doada a hora de seleccionar o tipo de instrumento para reflectir esa idea? Ou algún efecto dentro da banda? Ou... Home, sempre é difícil. E está claro que si esa obra a escribe outra persoa, ou mesmo se a escribo eu neste momento, seguramente a mellor cambiaría algunha instrumentación seguro, non? E está claro que os colores, ti elixes esos colores porque basados pues, en ese momento, non? Pero está claro que a mellor, se a fago agora, a mellor cambiaría algo, seguro, non? E, pero todo, despois de todo eso, sí que hai un traballo moi meticuloso nese sentido, porque eu, repito, que son moi lento. E recuerdo que eu lle decía a un compañero, bueno, que me preguntaba un compañero canto tempo me levara a facer esa obra. ¿No? E eu dixenlle que 5 anos, porque recordo que me decía, pues, eso eu non o podría facer. Se estou 5 anos cunha obra, eu non a fago. Entón, eu sei que hai xente moi rápida e que traballa moi ben, ¿no? Pero eu estudio moito, entón vou tranquilamente, fago moitos bocetos, repito, de lápiz e de goma, ¿no? E despois sí que vas a escribir ao ordenador e tal, pero me refiro que eu fago moitos e tocas moito esos bocetos e a min surtíame a miña maneira era un pouco de pensar así, claro, porque ti non sabes desde o principio como pode, que vou facer, non? E non me planteo, vou facer un poema sinfónico. Eso para min eran palabras maiores. Non o pensaba así, non? O título de poema sinfónico, pero despois, cando tiña terminada a obra, dixo, bueno, pois isto é un poema sinfónico, pero desde o principio creo que non partín da idea de facer un poema sinfónico. Porque se eu parto de facer un poema sinfónico, unha sinfonía, a mellor non a fago, non? E entonces repito que tiña claro que tiña que ser Rapa das Bestas. Despois o poema sinfónico é o que o paraceu, non? Porque, eso, pero desde o principio resultoume, repito, que é un traballo un traballo lento, por a miña parte, non? Claro, claro, correcto.
é unha das, se non a última, unha das últimas obras que escoitamos túas no certame galego de bandas. Ujú. Este ano pasado, non? O anterior, non? Sí. É unha pregunta igual un pouco comprometida, non? Quedaríaste con algunha versión? Ou tes a túa versión propia das... No, no, no. No, porque de todos, eh, cada vez que escoitas unha obra con unha versión nova, digamos, sempre te vas quedar con algo. Entonces ese remix, digamos, de corte e pega, podías sacarlo de todas as versións, ¿no? Y ese movimiento, ese máis lento, ese máis rápido, ese pelín que a ti te gusta, pero me refiero que non me quedaría porque nunca me podo decantar por unha banda, non? A mí cando me chama alguén e quere facer unha versión de unha obra miña nunha banda, e eu o que fago é pedirlle que me avisen, por favor, que eu quero ir, si podo, por suposto, non? Porque eu disfruto escoitando esa versión, vale, e sempre vou aprender, porque parto como alumno, e quero aprender dos meus errores, quero aprender pues, das cousas do día a día, do paso a paso, entonces, e repito que é a miña forma de traballar. Entonces, repito que son, en ese caso, lento e tal, pero que vai a cousa suavemente. Genial, genial. Comentei antes algunhas das túas obras que tes, tanto de Matalobos, Luciano, Estrés Antico, Enrique Melio. A hora de compoñer, tes algún tipo de principio ou pensas en algunha agrupación tipo ou o primeiro que se che ocurre vale, vou compoñer para este tipo de público ou este tipo de banda porque sei que hai máis posibilidades, hai menos posibilidades ou simplemente dis, non, eu vou sacar esta obra adiante, a ver se é posible, se é viable, se non é viable ou simplemente compós e logo entre comillas, se a poden tocar que a toquen, ou, porque, bueno, hai distintos tipos de mentalidades nese aspecto, ¿no? De composición e demais. Entón, a pregunta é se tes algún prototipo ou pensas en algunha agrupación tipo? Eh, sí, sí, podes pensar, por exemplo, nesta, por exemplo, na que acabamos de falar de Rapa das Bestas, sí que eu quería pensar nunha banda xa con un mínimo de músicos, ¿no? Porque está claro que, claro, non te podo decir, en mínimo 40, 42, mínimo 50, ¿no? Despois veñen as outras bandas quero decir de secciones máis grandes, etcétera, etcétera. Pero claro, non te podo decir que eu pense en unha banda porque realmente eso me penso nas bandas populares. Y sé que a veces salen las obras porque tú no sabes cómo van a salir al final, pero después ven a dificultad y acabas a obras, pues, oye, ¿qué nivel ten esto? Pues, sinceramente, pues, en fin, non o pensei desde o principio, ¿no? O nivel. O nivel, digamos, que vai surgindo a medida que vas escribindo. Vale, a mellor se pensas nunha plantilla pequena de banda, vale, resulta que despois, pues, imagínate, pois a mellor penso agora de repente, como está pasando nesta última obra, pues vou a pensar a mellor en arpa xa, non? Arpa, bueno, últimamente estou pensando máis en piano porque me surgen esos problemas, non? Incluso cos pasodobles, non? E sempre hai que facer instrumentales opcionales, non? Porque hoxe en día temos a virtude esa de que cada vez hai máis instrumentos e, e os que realmente nacimos en esas bandas onde nos faltaba moitos instrumentos, non? Hoxe son moi básicos nas bandas, pero fai uns anos era moi difícil pois, un típico fagot, non? Escoitalo, o teno na banda, eso era moi difícil. O trompas mismo, non? E entonces quero decir que eu non planteo, vou facer esta obra para esta plantilla, salvo, excepcionalmente, lógicamente, que sea un encargo, como me está pasando moitas veces, non? Entonces é un encargo xa vas para esa banda. Pero desde o principio, repito que non penso en unha banda de X músicos, senón me vai surgindo a idea que vas escribindo. Sí, aparte que tendo tanta, o sea, as raíces de música popular, de tocar nas bandas populares, pois sempre influe algo de tirar para cara ao noso, non? Totalmente. Vale, por outra banda, sendo músico da Banda Municipal de Santiago, e tendo a oportunidade de traballar con diversos directores, de diversos tipos de obras, non sei se recordas a túa primeira actuación acabando de Santiago, pero a nivel xeral
xa non falando de público en nivel, entre comillas, cultural, non? Como percibes a evolución do tipo de público que vai a ver os concertos? No sentido de, ves que cada vez se ganan máis adeptos, tanto bandas municipales como bandas populares, ou cada vez estáse perdendo, ou hai menos iniciativas, ou como ves ese panorama que actualmente é baixo polo tema do COVID, non? Pero Mm. desde hai uns anos cara aquí, como percibes ese panorama? Todos os públicos son difíciles. Difíciles, eu creo que para calquer formación, non? É verdade que hai un público, digamos, vamos a decirlo así, de orquestas, hai un público de bandas, hai un público de músicas populares, digamos, de grupos folclóricos, e eses grupos tamén, quero dicir que poden variar, non? Se eu penso en mí mesmo, por exemplo, estás disposto a escoitar calquer música, pois tes os teus gustos, etcétera, etcétera, non? Pero non por eso vas deixar de ir a escoitar un tipo de música. E entonces quero decir que o público que é diferente a fai 20 anos, eu creo que é igual, é igual. O que pasa que moita xente é moi difícil conquistala, non? Porque hai tantas cousas que, repito, que para nós, e eu falo como músico popular, para nós é moi difícil ter un público, digamos, sempre por igual, non? E a veces, claro, todo depende de onde se faga, o sitio, etcétera, etcétera, pero pásanos, falo xa ahora como profesionalmente, por exemplo, tamén é moi difícil e depende tamén a veces influye donde toques. Entonces a min, por exemplo, gusta moito tocar na rúa, ¿no? Y entonces a pie de calle. Y entonces, eso porque sabes que ahí es público sí o sí. Y es un público tan variado de todos los sitios y si pienso sobre todo en Santiago de Compostela, sabemos que es un punto estratégico, ¿no? Pero claro, despois están outras datas, etcétera, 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 e tamén influye moito tamén a zona onde toques, non? O mismo un pueblo, unha cidade, etcétera, etcétera. É moi difícil conquistar un público de banda. Por a miña experiencia, pois nese sentido, a xente queda sorprendida porque mesmo pasoume, por exemplo, ca Rapa das Bestas, non? Que xente que a mellor non conocía unha banda de música e veu escutar a obra e despois non vou decir que se enamorara, eh, pero sí que é verdad que, oye, podese facer isto cunha banda de música, non? Entón, sorprendeu a esa xente e de repente vin que unha banda de música, pois, se pode facer tantas cousas que bueno, pois vemos, non? Lógicamente, están colgadas moitas cousas, moitos proxectos, moitos concertos de cantidad de bandas de música e por non falar de outras formacións, non? Pero neste caso a nós toca nos bandas de música e quero decir que músico é un público, é difícil, pero tamén é porque hai moita tamén ese sentido variedade, non? E sei que a veces non temos, sobre todo os directores, non esa varita mágica de decir, mira, pues, de dar con ese repertorio aceitado, non? Porque ojalá, porque a nos gusta nos tocar moito tipo de música e está o gusto de cada un, e pois o gusto do público, o gusto do músico, etcétera, etcétera. Pero é moi difícil chegar a ese público, penso eu, non? É moi difícil, pero sí que é verdade que temos unha gran cantidad de variedade de repertorio que hoxe estamos demostrando, levamos uns anos con tantas formacións, con tantos solistas, etcétera, etcétera, que eso é bo para as bandas de música. Claro, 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 correcto, correcto, correcto. Estabas comentando que, bueno, que a ti gusta che tocar na rúa e demais. Bueno, correcto, aí o público máis variado está aí, non é o que vai a ver un concerto, non? Se tiveses que estar, por exemplo, ao frente dunha banda ou de público na Praza da Quintana, un día importante, cal sería o repertorio ideal para ti ese día? Se é un día importante, eu tiraría pola música popular, sobre todo galega, porque teño que decir isto porque o sinto así, non? E cando si vas por outras comunidades ou cidades europeas, etcétera, etcétera, pois sempre te ofrecen
ese tipo de música. Y claro, ¿no? Por ejemplo, podemos llevar con tanto repertorio que tenemos en este momento y además tantos arreglos como hay, ranchos como hay en este momento para bandas de música, que eu creo que podemos tirar por aí. Depende tamén, repito, o tipo de concerto o propio o día, bueno, porque a mellor non é o mismo, todos o sabemos, tocar para a nosa patrona ese día tan especial que un concerto despois, pois en agosto, na rúa, etcétera, etcétera, non? Aí, por exemplo, aí en Ordes, non? Pois a mellor pode moi diferente. Pero si sabes que te vas a enfrentar a un público, digamos así, de verano, pues tens que ofrecer, eu creo que a xente que se vaya contenta dese concerto. É difícil, se sei que non é nada fácil de chegar, e si é moi bonito falar, é moi fácil falar, pero a veces tamén hai que coñecer o público, non? E eu recordo que meu pai, por exemplo, cando estaba de director, cando surgía así de director de Cando en Vez aquí na banda do Poblo, íbamos a tocar por Vigo, etcétera, etcétera, e eso o di moitos compañeros que tocaron con él e ainda están aí tamén, ¿no? Y decían que tu padre miraba para el público y le echaba una cosa, dependiendo de la gente que público que había, pues le ofrecía una cosa u otra. Se daba media vuelta, miraba para el público y es lo que me están diciendo, y yo viví eso, ¿no? Entonces, quieres o no, eso va por dentro. Pero hay una cosa, a manera de que, repito, que no es fácil llegar a ese público. Pues yo, a veces acertas, otras veces no. Y también a veces también xogas, lógicamente, con tus compañeros de banda que a veces también queremos tocar cosas que, bueno, pues a mí no le gusta tanto ao público, ¿no? Entonces, esa línea é moi difícil de traspasar a veces, ¿no? Sí, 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 sí. Sabémolo, sabémolo. Sabémolo, por eso sempre tiramos aunque as mesmas, pero que era unha corrente ou outra. Sí, sí, correcto. Se tiveses que escoller algún compositor ou alguén de referencia que te inspirase a hora de compoñer ou de escribir música, tes alguén favorito ou... Sí. Sí, sí, sí. Eh, lógicamente hai moitos compositores, non? Pero non vou decir que me gusten máis que outros, pero sí que teño aí en primeira liña pois a Gustav Mahler, Leonard Bernstein, eh, podría citar 4 ou 5 máis e moitísimos máis, non? Pero eso sí, creo que serían os primeiros meus donde eu cando iba ou ainda vas, non? Agora, en este momento non, pero os concertos, se sabes que vas a escoitar as grandes sinfonías ou pequenas ou grandes, o que sean, pero con esos compositores, pois podes aprender como calquer compositor que mellor que non chegaron a tanto como eles, non? Pero sí que é certo que non que sea unha referencia, nin quero facer, por suposto, nada que fixeron eles, non? Porque eu nin son un Mahler, nin son un Bernstein, nin etcétera, etcétera. Pero quero dicir que sí que me gustan, vamos a decir así, un montón eses compositores, non? Podo nombrar máis, lógicamente, non? Pero, a ver, esos sempre aí que me encantan. Guai, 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 guai. E xa, por último, pola miña parte, non? Que ahora, seguro que o resto tamén teñen un montón de preguntas. Como ves o panorama post-COVID das bandas de música? Cando podamos comenzar a facer máis ensaios e concertos. Crees que vai ser igual que antes? Crees que vai ir para mellor? Porque levamos moito tempo sen tocar xuntos. Eso para que a xente tamén saia á rúa e poida ser eso, que nos favorezca ou estará complicado. Sí, espero que sí. Espero que sí. Non o sei porque non me decanto por dicir algo que non sei previamente o que pode pasar, non? E ojalá que o que sí que temos moitas ganas e ilusión de volver a empezar, de volver a juntarnos e de volver a demostrar un pouco o que nós facemos, non? Penso como músico popular, non? O que nós intentamos facer o día a día neses ensaios de fin de semana, etcétera, etcétera. Entonces, que botamos moito de menos esas quedadas, esas reunións de amigos e de amigas, porque temos ganas de salir, eu creo que a rúa, unha vez máis, non? Teño que dicilo porque de poder demostrar que seguimos aí, seguimos estudiando, seguimos tocando, e, bueno, isto que non nos van a
a parar, non? Por dicilo de alguna maneira. Claro. E sobre todo tamén polo apoio cultural, que últimamente está así daquela maneira, non? Temos Sí, sí. que fomentar eso de todas as formas. Cando estábamos confinados, o apoio moral era escoitar os músicos por internet, non? Entón, agora, pois, temos que facelo ver e facer que realmente estamos aí, non? Pois, Simón, pola miña parte, un millón de gracias por compartir estes momentos con nós. A vos. Eh, se queredes abrimos turno de preguntas, activade os micros se tedes Sin algo problema. preguntarlle a Simón o que vos apeteza. De un a un. Bueno, moitas gracias. Repite, que non se escoitou, Sergio. Vale. Ahora algo mellor. Bueno, moitas gracias moito por personalmente por traballar. Non se escoita, non se escoita. É mellor que escribas polo chat, igual. Hai acople, hai... Sí, mentras que Sergio soluciona. Alguén máis? Veña, animadevos. Que sentiches cando viñeches a escoitarnos por primeira vez Extra Santico a Ordes? Ese... E é verdad. Que sentín, di. Que sentiches cando nos viñeches a escoitar a Órdenes tocar por primeira vez Extra Santico? Se Pues sincero. mira, no, teño que decir que eu estaba como un rapaz aí escoitándovos, porque estaba pensando ahora mismo o que me decía miña nai fai un momentiño, que chamaba por ela, bueno, fai cando estaba paseando e tal, chameina e tal, e dice, mira, que vou facer esta tarde para a banda de Orres que me chamaron e tal, vou facer unha pequena... E entonces me decía, ay, pues dale recuerdos a todos y sobre todo a las chicas, y sobre todo a la chica que nos guardó el sitio. Pero eu quero, para min, volvendo á pregunta, que Ordes para min era especial. Por qué? Porque era un punto de partida. Cando eu iba pues, no autobús, no Castromil, lógicamente ibas por autopista, non? E cando iba con os pais, lógicamente, pues, moitas veces, por tempo, sobre todo a volta, cando me tiña que ir a buscar, etcétera, etcétera, de noite ou era, non sei, un día especial por un concerto, pois sempre parábamos en Ordes. Entón, a miña ilusión foi tremenda cando eu estaba ali nesa alameda, nesa rúa que temos aí tan de paso, non? E vai entre estas dúas cidades, pois eu recordaba que meus pais parábamos aí, ese día estaba a miña nai tamén, pero entón era a ilusión de tocar, o sea, de escoitar a banda de Ordes. E iso que sabíamos que eu tiño ido a tocar con vos e tal, pero non era o mismo estar desde fora escoitando, que eu pasei no pipa, escoitando vos, e esa ilusión recordoume cando tantas veces pasaba por ali eu con meus pais que para min, que a banda de Ordes, que tocara unha obra para min, eso era para min impensable. Facía, vamos, unha semana antes do concerto, e por suposto, pois vou decir 20 anos atrás, non? Ou incluso máis. E para min que era unha ilusión de un rapaz e quedei super contento de volver aí a Ordes e escoitar unha obra miña interpretada por vos. E iso para min non tiña precio. E por eso que eu pasei, de verdade que podedes creer que eu disfrutei como se fora un neno, como se me dades unha caixa de bombóns. E digo isto porque foi o que sentín, que estaba super, repito que moi a gusto e moi contento de veros a vos aí nese escenario. Un día tan especial dese... se nos recorda mal un festival de bandas, ¿no? Y ese era mi, vamos, que súper ilusionado, súper contento de estar aí escoitando. Non sei se me escoita agora. Perfecto. Vai va. Bueno, grazas, Simón, por todos os consellos que nos estás dando. E quería preguntarche un pouco sobre a túa música, as túas obras, partindo un pouco das máis poemas sinfónicos, máis que os pasodobles, así. Se cando ti no teu proceso de composición tes en mente sempre o público como un elemento co que vas ter que non lidiar directamente, senón a banda, pero ti, a través da túa música, se
se tes en conta se hai algunha cousa que se te ocurre cando vas compoñer e que diste, eso non creo que poida funcionar moi ben no tipo de público ao que pode estar dirixido esta banda, ou se hai algún tipo de recurso que se te ocorra e que digas ti, non, isto non podo meter porque non vai ser ben recibido. Un pouco eso. Moi ben. Pois, gracias pola pregunta. E eu creo que todos pensamos no público. Creo que todo igual que ti cando fas unhas pinturas de cara a expoñelas nunha sala, lógicamente tens que pensar en que vas a ser visto nese caso, e neste caso que te van a escoitar as obras, non? Sí que está presente sempre, para a miña parte, o ese público, vale? Entonces, outra cosa é que despois te arriesgues ou non a poñer certas cousas. E entonces hai momentos que surgen algúns efectos ou etcétera, etcétera, que sí, que a mellor, pero xa non a baso tanto no público sin realmente na propia banda. Si vai resultar na propia banda. Quero dicir, si vai a ser moi complicado, eu repito que cando escribo, normalmente, salvo que sean encargos, pero penso en músicos populares. Entonces xa non xogo co público, quero dicir, penso máis no propio músico, na propia banda, que no público, porque lógicamente, si esa banda ou ese músico non pode, por problemas técnicos, etcétera, etcétera, pois a veces tens que buscar outro tipo de técnicas ou outros recursos, non? Ou intentalo, polo menos. Repito que sempre estou aprendendo cada vez que escribes algo, non? E sempre hai erros, sempre, etcétera, etcétera, que intentas despois, bueno, pues que non se repitan. Pero bueno, que somos humanos e sempre estamos aí constantemente. Imagino que todos os técnicos en calquera materia pues farán isto e sempre estamos aprendendo nese sentido, non? Pero isto como andar, non? Sempre aprendes pues, no día a día, porque si tens que ver onde pos o pé cada día e cada momento, pois eu creo que ao escribir tamén. Entonces, se eu son lento, pois, bueno, porque escribindo, pois eu son máis lento porque a mellor podía facer algo en menos tempo, non? Pero amigos, compañeros, etcétera, e incluso compositores que falamos, me pasan as súas obras, oye, Simón, pues, mírame isto, que te parece isto, etcétera, e son compositores, e a mí faime gracia porque queren o meu punto de vista, non? E eu agradezco isto, porque, bueno, en fin, pero iso normalmente podes arriesgar porque sempre estás innovando un mesmo, repito, porque hoxe en día xa non fai nada novo, porque está todo dito, está todo escrito, etcétera, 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 e entonces é difícil, pero sí que de un punto de vista podes pensar nun público moitas veces, e eu creo que todo o mundo, cando escribe unha obra, creo que pensa nun público porque realmente esa obra está escrita para un público. E na que sean dúas persoas, non? Pero eu non escribo música por meu placer. Por placer, quero dicir, teño aí unha obra e, bueno, sei que nunca se vai a tocar, non sei. Quero dicir que pensas que ojalá se tocase para un público esa obra, non? Creo eu, non sei se te respondín, perdona, creo a pregunta, pero... Sí, moitas gracias. Era máis ou menos eso, esa conexión que podes ter entre o que ti queres expresar como compositor e se hai unha intención última de decir, ainda que eu quero que sone isto, non o vou poñer ou non é un pouco arriesgado porque seguramente o tipo de música, o tipo de público no que vai estar interpretada, pois non é o máis axeitado, pero sí, moitas gracias. Bueno, pero, perdona, pero si repito, que si, por ejemplo, si é un encargo, pues xa xogas un complemento favorable en ese sentido, ¿no? Entonces, a veces, a mí cando me fan encargos, pasoume con o último encargo que, bueno, por desgracia, con a época que estamos, pues non podía asistir, pero o primeiro que lle dixo o director que me encargou unha obra, dixe, mira, avísame cando seixen os ensaios de esa formación, etcétera, etcétera, porque eu quero ver os músicos, quero ver a cara dos solistas, quero ver a cara dos músicos, todos, solistas e non solistas, que todos facemos falta, pero quero decir que eu quero saber para quen escribo. E entonces a veces podes arriesgarte en ese sentido, pero cando escribes a ciegas, por decirlo así, non? E faz esa obra, bueno, pues mira, o exemplo está en Rapa das Vestas. Rapa das Vestas estaba escrita e estuvo guardada nun caixón, eu sabía que estaba aí esa obra, non decía nada hasta que chegou o momento. E sabía que esa obra estaba aí, chegou o momento, a miña oportunidade, e alguén estaba interesado medio que nunha obra desas características e daí surgiu despois a obra, non?
pero eso, que non é fácil a veces tamén chegar a esa xente, non? Porque repito que hoxe en día faise de todo e creo que está todo escrito. Eso tamén o decían os meus profesores, non? De composición. Entonces non vas a casi innovar. Pode facer un efecto, pode facer, pero non, creo que non vas a decir algo novo, porque xa fai moitísimos anos que está todo escrito, non? Por lo menos en esa música clásica, vamos a decirlo así, de alguma maneira, non? Moitas grazas pola resposta, sí. Perdón, sí, de nada. Genial. Que máis anima? Hola, Simón. Bueno, eu quería che fazer unha preguntiña. Moitas gracias por estar aquí con nós. E quería che fazer unha pregunta como músico. Non sei moi ben como facela, pero, bueno. Quería che preguntar pola túa opinión por que crees que hai ou é un pouco o que percibo eu, unha diferente posición entre o status que pode ter unha orquesta e o status que ao final pode ter unha banda, ainda que seña profesional. Ou a situación incluso das bandas profesionais en España, ou como ves ti ese tema? Ou incluso porque hai, ao mellor, moitas bandas populares e, en cambio, non hai orquestas, digamos, de xente, sabes? Ao final, haberá xente que toque corda ou que sea que non este en ninguna orquesta profesional nin non profesional. E, sin embargo, hai un maior número de bandas, aínda que sexa populares, incluso por toda Galicia e tal, e eso non pasa noutras cousas, con outros instrumentos. Sí. Bueno, eu creo que aparte de podemos ser un país de bandas, lógicamente, e aquí temos a sorte de estar en Galicia, donde hai moitas bandas, lógicamente, comparado con Valencia e tal, e entonces en Galicia en este momento somos un referente en cuanto a bandas de música, ¿no? Pero que ese público, digamos, de orquesta, que se pode chamar así, eu conozco moita xente que vai a concertos de orquesta e depois tamén ven a concertos de banda, non? Outras bandas. E entón xa vas un pouco con eso, que tamén pode ser o contrario, non? Que xente que vayas creo que todos, incluso mesmo na casa, que a veces vas máis ben a un concerto de banda que a unha orquesta, non? Entón, sí que eu creo que se pode gañar máis público sempre. Pois sí. Hello. Agardamos un minuto a ver se reconecta. A ver se acorda onde quedou falando. Escoitádeme agora? Ahora sí. Perdón, que se foi aquí. É que o que pasa nos problemas neste momento que como estou vivindo no rural, pois só teño problemas de cobertura. Si estábamos na pregunta que formulou Dani, entre as bandas e as orquestas. Perdón, pois eso, eu creo que sí, que hai ese público para a orquesta e para a banda, pero hoxe en día creo que cada vez xuntámonos máis, non? Porque cando eu dicía antes que a xente queda sorprendida, e bueno, hai xente, repito, que pode ser de máis de orquesta, vale, porque vai continuamente a un concerto de orquesta, pero depois que sorpréndese moito con concertos de bandas de música, non? E mesmo ao contrario, vale, porque a veces os concertos son tan similares
que pasa? Bueno, pois non podemos, lógicamente, facer de violíns, non? Con un sonido 100% violín. Pero sí que a música podemos interpretar tanto unha orquesta como unha banda as mesmas, non? E iso a xente creo que o nota perfectamente. Entonces, hai de todo, hai gustos de público incluso que lle gustan máis versiones de banda, unha banda sinfonía, un arreglo para banda, que gusta máis a mellor esa versión para banda que para orquesta. Por poñer un exemplo, non hai de todo, non? Pero sí que ese público, bueno, sempre nos parece pouco, realmente, non? Cando vas a un concerto, pois hoxe que gustaríate sempre ver as salas cheas, etcétera, etcétera, pero a veces tampouco creo que non é ver esa sala chea totalmente. Simplemente, pois, buscas o que o público pois que quede contento, simplemente con esa banda que está dando un concerto ou cualquier formación, pero o público variado de orquesta, variado de banda, eu creo que depois se xunta toda e poden ver un bo resultado tanto nunha formación como na outra, non? Quen máis ten preguntas? Quen se anima? Hola, Simón. Hola. Mira, unha preguntiña. Hai os pasarrúas, hai o tema das marchas de procesións, que son actividades que ás veces son menos valoradas ou máis menospreciadas pola banda, incluso os músicos ás veces pois medio aborrécenas, pero é unha das actividades que vale onde máis visible é a banda. Entonces, non sei se tes algunha composición orientada a estas actividades e se a hora de compoñer crees que se adoita ter en cuenta o plus do desfile, é dicir, cando vas desfilando, pois moitas veces vas atento a manter o paso, vas preocupado de non tropezar, que se xa baneou a tril e que se a partitura é moi complicada xa nada seguido, ou se chega unha costa arriba e vas co aire xusto e se ven un pasaxe moi complicado e xa te perdes. Non sei se teñen en conta este tipo de hándicaps, por decir así. Bueno, eu teño que decir que sí, que tes en conta cando fas algo para ese tipo de momentos, digamos, de pasacalles, etcétera, etcétera, unha marcha de procesión, sí que realmente tes que pensar, tes que cambiar totalmente o concepto de escritura. Entón, tes que pensar realmente cando e como se vai interpretar eso, non? E o que sei moi, sempre digo aos chavales, aos alumnos, etcétera, etcétera, cando vas por aí, que tamén é moi importante, por iso tamén perdo moito tempo, a entrega de material. Entón, non é solamente facer a obra. A mí leva moito tempo facer unha obra, pero que tamén depois me leva tanto tempo como facer unha obra entregar, sempre vas a conseguir ter detalles e errores nas partes, pero editar esa partichela é moi complicado facela moi ben. Pero eu intento que ese material vaya, por lo menos para un músico, porque sabes que ti dedicas a eso todos os días e a min gusta ver un papel ben entregado. Entón, temos a virtude de que os papeles entreganse todo por material, digamos, por impresoras, etcétera, etcétera, que non como antiguamente, non? Ahora é moi difícil ver unha partitura casi escrita a mano. E entón sí que realmente tens que pensar non para quen escribes tamén, que é certo, pero a veces como vas a tocar eso? Eu non podo pensar un escenario se depois unha banda vai a tocar unha marcha desfilando, non? É moi diferente. Unha cousa que fagas unha marcha para un momento determinado, para un escenario, pero se sabes que vas a facer unha marcha para desfilar, tens que pensar moito, se o pensas antes, cando estás escribindo en cada músico, o sea, en cada instrumento, pois tens que pensarlo máis aínda se estás en movimento, porque non é o mesmo. E repito que tamén a entrega de materiales, intentar facelo o mellor posible. E eu a veces encontrome con problemas con eso, de poder escribir, repásame ahora en este momento que estou con unha marcha de procesión, pero e agora ve como fago este papel agora, non? Porque sí, a mellor para un concerto, vale, de marchas nun auditorio, etcétera, sí, pero sabes que despois ese material vai ir a un atril de instrumento. E iso o acabas de decir ti. É moi difícil de que sí, un salen volando, outro que tal, tes un plástico por encima, outro cállete non sei cuánto, estás pendiente
de onde pisas, de se é un césped, se é terra, se é acera, se é roto, eu que sei, moitas cousas. Entón, eu penso en eso, por lo menos, non? Pablo, tes o micro pechado, non sei se dixestes algo. No, gracias pola resposta. Sí. Vale. Genial. Que máis, Anima? Seguro que tes alguna pregunta máis. Vouche preguntar eu te meter a mellor nun compromiso Vale. pequeno, o compromiso é pequeno. Se che dan elixir solo unha opción destas tres que che vou a dar, con cal te quedarías e o porqué? Como músico, é dicir, solo podrías tocar, digamos, como compositor, solo podrías compoñer, ou como mestre tamén, é dicir, como docente. Con cal desas tres facetas ou profesións te quedarías? Si solo poderes elixir unha. O teño moi claro, tocar. Imaginaba. Sí, porque encántame tal e a veces, sí, estuve dando clase, non sei se foron alrededor de 15 anos, creo, se non recordo mal, pero eu quería seguir tocando e aprendes un montón dando clases, cada alumno é diferente, etcétera, pero se me ofrecen isto que me estás dicindo, mira, alguna xente fai anos que me decía, Simón, deixa de tocar, dedícate solamente a la composición, preséntate fora, de fora de Galicia, digo. Sí. Bueno, eu non sei se tería salida ou non o sei, pero que repito que a composición, por exemplo, composición para min é un hobby e eu vivo, pues, en este caso, de tocar e encántame tocar e a veces, repito, bueno, 3 días mellores, peores, eres humano, non? Pero si teño que pensar en eso, en tocar seguro. Seguro, non? Sí. É moi bonito estar na casa tranquilo e compoñer, pero é como levo sin apuro ao tema da composición, pois para min casi non é un traballo, non? Ou tocar tampouco, quero dicir que porque estás facendo o que te gusta. E da clase, eso sería para min o último. Con todas as colaboracións, a parte do traballo, colaboracións que faz, eso, o tempo, de onde sacas o tempo e despois, eso, eu vexo-te tocar pois, ca banda de, non sei, con esta, ca outra, estuveches con nós con Ordes, eso, de onde sacas tempo e despois, con que te quedas da xente que estás no día a día, é dicir, con toda esa xente, apórtache algo? Sí. Energía. Se tiene que decir algo, esta enerxía, sí, porque, a ver, cada pobo, que decíamos antes, cada pobo, cada banda, cada voz, somos un mundo, cada persoa, non? E eu sempre marcho con esa enerxía positiva de cada sitio. E repito que sempre que vou ahora fago menos, non? Porque é verdade que eu me dedico máis a escribir, bueno, tampouco tes 20 anos, non? Pero sí que é certo que por a idade mismo, por exemplo, non podo estudiar tanto como antes, non? E entonces que te cansa o horario, etcétera. Ojalá podía tocar 10 horas diarias como facía antes, ou 12 incluso, non? Pero esas cosas agora non as podo facer, repito, porque te cansas e eu falo con meus mestres, etcétera, e tamén sendo o mismo, con meus compañeros da miña, máis ou menos miña quinta, etcétera. Entonces, que é difícil. En canto tempo, sí, agora, repito, co tema da composición o tomo máis tranquilo, porque eu non fai moito, fai 2 anos máis ou menos, ou 3, 2 máis tamén, pero eu acostábame a mellor ás 2:30 da mañá e levantábame ás 7. E é verdade que son máis ou menos de pouco dormir, non? Pero eu traballaba hasta as 2:30 da mañá porque eu, para estar tiña que estudiar. Vale, eu traballo e entón eu teño que estudiar. Para mí, o primeiro é instrumento, eso é o primeiro. Sempre tes algún apuro, lógicamente, por escribir, etcétera, ou por algún encargo ou un estreo, pero non, nese sentido, eu estou super cómodo e aparte de que cando vas a tocar ou colaborar con alguna banda por aí, pois o gravo menos e o faz porque, bueno, porque podes ir porque tes tempo, non? Porque as circunstancias tamén te permiten, e moitos, non solamente as bandas onde fun, senón moitas veces as bandas onde non podía ir, os concertos non podía ir precisamente por o meu traballo. Eu, por
o meu primer traballo, lógicamente, é sagrado. E entonces, e cando vou por aí, vou porque alegrame veros a vos, e sempre estou aprendendo dos vosos directores, de vos mesmo, daquel que leva mellor, aquela persoa que leva mellor, bueno, iba a decir 50, 30 e pico de anos na banda, ou incluso 50, non sei, pero gústame daquel rapaz que empezou antes, daquela persoa que casi está jubilado con 90 anos na banda popular, non? Quero dicir que sempre estou aprendendo e, sobre todo, amigos que faz que a mí eso a mí encanta, non? Sí, sí. Nada, pois, gracias. Nada. Unha vez máis. Nada. Genial. Que máis se anima? Tedes máis preguntas para Simón? Tes algunha canción ou algunha composición que co paso dos anos dixeras, Dios, que horrible, que fea, que non me gustaría tela feita, non me gustaría tela tocado? No. No, no, porque quero decir, sí que é certo que as primeiras, ou incluso a mellor a última, non sei, ¿no? Pero sempre decía, pues vas cambiando as técnicas, porque vas, repito, que vas aprendendo a escribir, ¿no? Pero nunca de decir, esto lo odio, o non me gustaría facer, non, porque, por exemplo, recuerdo que, creo que o primeiro ou terceiro paso doble que lle quedé a miña nai, por exemplo, claro, era un paso doble pasado un paso doble moi antigo, non? Deses que se facían antes, moi antiguos, non? E claro, podo pensar, pues no, pero en ese momento é o que escribía, non? E entonces, e a partir de aí, pues ese respeto polo que facías antes e gracias a esas obras que donde ti empezabas, ou mellor que che gustan menos, en cada obra sempre estás aprendendo. Entonces intentas mellorar porque, repito, que para mí son ejercicios de armonía que faz, e iso é como unha clase de armonía que despois tes outros fallos, depois vas solvetando, te chaman os compañeros, non deixes de preguntar tamén aos técnicos, aos vos, os instrumentistas, non? Porque, lógicamente, un ten que un compositor, por decir, ou alguén que escribe para unha banda de música, ou outra formación, pero sí que ten que estar moi pendente e moi encima dos instrumentos para preguntar as técnicas, porque todos escribimos barbaridades seguros, vale? E cada día intentas facer menos, pero sempre en cada obra vas facendo, pues isto, pues a mellor este tipo de glissando, sempre tens que recurrir a preguntarlle ao compañeiro, oye, pues este glissando, este paso, como vai? Esta posición, esta segunda, a terceira, a cuarta, yo que sé, porque hai técnicas que tens que non sabes de instrumentos, non? E o meu profesor, pues, o primeiro hai que preguntarlle, hai que abusar dos compañeros e dos amigos que tocan un instrumento. Pero sí que, no meu caso, non dicir, pues isto non me gusta. Sabes, podría decir, pues non me gusta todo o que fixen de obra para atrás. E non sería xusto comigo mismo. Que tampouco penso, quero decir que teño respeto polos primeiros, porque gracias aos primeiros, pues, sigo escribindo, non? Gracias. Bueno, eu tamén teño unha pregunta, Simón. Vale. Boas, novamente. Bueno, eu quería che preguntar acerca un pouco de o que pensan os, bueno, o que se fala de que todo o mundo quere quitar os pasacalles cando se vai tocar a unha festa popular, nadie quere facer os pasacalles, bueno, que é unha tortura por outra parte, e solo se queren dar concertos. Eu quería saber máis ou menos o que ti pensas acerca deso. Bueno, se teño que falar como músico, é verdade que vas sempre o cómodo, non? E eu creo que teño que decir que a min sí, te podes cansar, etcétera, pero esa ilusión que a mellor tes con 20 anos ou incluso con menos, non? Pero que vai cambiando. Pero por que? Eu, se penso no meu caso, sufrimos un montón. Porque cada vez que nos contrataban por aí, etcétera, en calquer sitio, moitas veces, si odiamos eso é precisamente porque nos trataron bastante mal moitas veces. E xa o dicía tamén meu pai, xa o dicía que moitas veces nos trataban peor que el ganado. Entón, se abracemos de dar un pasacalles hoxe en día, cambiaron moitas cousas, por suposto, e había xente boa en todos os sitios, non? Pero é certo que eso creo que foron a menos tamén, aparte do cansancio, etcétera, pero tamén polo trato que sufrimos.
porque moitas veces ibas a tocar, creo que ahora cada vez vas menos, ¿no? Pero empezabas ás 10 da mañá, incluso antes, ¿no? Y cansaban en ti hasta as 2 do mediodía tienes que tocar en todos os sitios. Entonces, sí, podes facer eso, sí que se pode facer, que se podía facer, pero a veces tamén eran as formas. Entonces, creo que todos sufrimos eso, o sea, os que estamos un pouco así a mediana edad, pois quero decir que se aborrecemos eso era porque nos trataron moi mal moitas veces. Non sempre, repito que outras veces de lujo. Pero moitas veces, claro, agradecíamos, vou falar porque son músico popular, non? Entón vou falar que agradecíamos un pinchiño, un vaso, ainda que sea, bueno, non tomaba viño, pero ainda que fora un vaso de agua, non? Pero que esas cousas son moi de agradecer, pero non polo feito de non darnos isto, tampouco non queríamos decir que non déramos pasacalles. Pero sí, o trato moitas veces, que chegabas aos sitios e a xente volvíase con nós peor, como decía meu pai, peor que o ganado, con todos os respetos para os animais, non? E iso moitas veces creo que pouco a pouco foi para atrás, porque a veces o respeto, porque aquí se le paga aquí, usted tiene que hacer lo que yo diga. Cuidado, nos trataban muy mal, tengo que decirlo así, muchas veces. Y eso no se olvida, no se olvida. En cuanto a actualmente, sí, de verdad que se hace menos pasacalles, pero yo creo que a la gente le gusta, no me abuso, vale, tienes que dar una introducción, algo por un pueblo, por unas fiestas, etcétera, etcétera, esas entradas de las iglesias, alrededor de las iglesias, yo sé que eso poco a poco se está perdiendo. Entonces, no sé hasta qué punto que sería bueno, porque es una tradición. Yo creo que a nadie nos cuesta dar hablo con músicas populares, dar una vuelta alrededor de una iglesia. Creo que a nadie nos molestaría, creo, ¿no? Otra cosa son las circunstancias y imagínate, tampoco vamos a tocar si llueve a cántaros, eso, pero es que antes había que tocar sí así, aunque lloviese a cántaros y dar un pasacalles de 4 horas, etcétera, etcétera, y eso lo fuimos, yo creo que poco a poco fuimos echándonos para atrás a las propias bandas, ¿no? Por el trato que recibimos. Y hablo en primera persona porque yo sufrí eso y ya casi lloro ahora recordando eso, que mucha gente que nos trató muy mal a las bandas de música. Y eso, hoy en día, cambiaron mucho las cosas. Y repito que a mí me gusta, cuando vas a tal, me gusta ver una banda de música. Ah, mira, qué bonito, ¿no? A mí me encanta tocar en una procesión. Me encanta. Y tengo que decirlo, yo con mis compañeros, pues lo digo, a mí me encanta llegar a la Semana Santa y a mí me gusta tocar en Semana Santa. Porque hay público que nunca vio una banda de música. Y supuestamente tenía que ser una formación, vamos, pues para mí es digna, como cualquier formación, una Semana Santa con cualquier pasacalles, etcétera, etcétera. Entonces, hay gente que estará de acuerdo o no, pero yo lo que pienso que no nos van a cansar. Otra cosa, repito, que sería el trato. Pero por dar una entrada, como nos está pasando hoy en día con las bandas populares, yo creo que no hay problema. ¿Cuántas veces nos decían, no, una entrada, no, el contratista lo sabe, que yo no fui contratista, pero muchas veces, ¿no? No, la entrada son, 200 metros. Y llegabas allí y eran 3 horas. Y entonces, claro, eso te duele un montón. Porque estoy seguro que si son 10 minutos, 15 minutos o media hora, mes igual, yo creo que nadie protestaríamos. Pero que abusarse de nosotros, eso yo por ahí no. Me duele un montón, lo digo. Lo digo porque sufrimos mucho, los que estuvimos muchos años tocando en bandas populares y con gente y gente. Había gente, cuidado, chapó también, que nos trataban muy bien, ¿eh? Non sei se respondí, Nico, perdón, a tu pregunta, sí, pero... Sí. E vale, hai moitas cousas que estou totalmente de acordo. Hai outras que ao mellor non estou tanto, pero porque hai xente maior que ao mellor tamén necesita ou quere escoitar a banda e polos seus problemas que ten, pois non se poden acercar ao campo da festa. Tamén é moi bonito cando lle pasa a banda por diante. Que pasa? Que para iso ao mellor incluso terías que ter 2 bandas ou partir, porque senón non se pode chegar a todos os sitios. É un tema un pouco complexo de ver, non sei. Sí. No, yo estoy totalmente de acuerdo en eso, porque había sitios donde, es verdad, que nunca habían una banda de música. Yo recuerdo estar tocando en un pasacalles a las 10 de la mañana, ibas por un pueblo y la gente cerraba las ventanas y puertas. Y esa gente nunca escuchó una banda, bueno, salvo ese día de la fiesta. Pero ir andando en pasacalles, o mismo por un monte, o por un prado, no había casas.
Entonces, repito, que tú vas a un pasacalles y la gente te cerraba las puertas y ventanas, y las contras, si las había. Y dices tú, ostras, ¿pero qué pasa? ¿Que somos delincuentes o no sé? Y sí que estoy muy de acuerdo en eso de, oye, pues mira, hay una persona aquí, eso sí que lo tenemos hecho. Un día que fuimos a tocar a un sitio, creo que de la zona de Vigo, y fuimos a una residencia. Yo casi lloraba por tocarle a esa gente que estaba afuera y nunca podían escuchar una banda de música. Y yo ese día me quedo pasmado ahí porque dije, me caches en 10. Y las pobres señoras y señores estaban allí en silla de ruedas y yo quedé, era temprano, bueno, eso, serían unas 10 de la mañana, etcétera, o 11, es igual, pero vamos a tocar aquí. Pues esas cosas sí que se pueden hacer. O hay una persona enferma que no le gustan la banda de música y pues sí, señor, pero ¿por qué no? Le vamos a tocar un par de cosas delante de casa. Hasta le tocas 2 propinas más y no pasa nada. Sí. Pero otra cosa es ir hasta una casa de 2 kilómetros e ir tocando desde un punto a esa casa para nadie, para tocar los pinos y a los árboles. Entonces yo ahí no estoy totalmente de acuerdo. Pero sí a esa casa, a esa persona. Eso sí que estoy totalmente de acuerdo en tocarle. Pero esos tratos, ya digo que te dolían un montón. Claro, tú eras un chaval, no te dabas mucha cuenta, pero sí que ahora lo piensas y el maltrato que sufrimos muchas veces, no siempre, por suerte, pero te queda de por vida y gente muy salvaje, ¿eh? Gente muy salvaje que nos trataba como lo peor, ¿eh? Lo peor. Sí. É certo, eso de que che mandaran tocar para os pinos, eso... Ui. Antes, gracias a Dios, creo que ahora perdeuse un pouquiño máis, pero que antes era isto de que eu pago e ti tocas e punto. E non hai máis volta de folla. E toda a mañán pateando e ni un vaso de auga. Hasta casi lle parecía mal que pararas nunha fonte a beber. Sabes, que no, e que non quede un metro sin tocar e eso... É certo, eu tamén vivín unha parte deso moi ao principio, pero... Sí, eu creo que todos, ¿no? Estamos aquí, creo que moita xente vivimos isto. Entonces, moitas veces, bueno, vale, estás, bueno, pues aprendendo, vale. Pero moitas veces eso, que, vale, tens que contratar e, lógicamente, a veces as circunstancias non as sabes hasta chegar ao sitio, ¿no? Pero moitas veces botaba en falta a parte humana moitas veces da xente, ¿no? E iso que... Porque nós non íbamos simplemente por disfrutar, por tocar, simplemente por xuntarnos e vas a dar o que dicíamos antes, queres tocar un concerto donde realmente, pues, dis un pouco o que estuvestes traballando en todo o inverno, ¿no? Que non é fácil. Bueno, pois outro máis por aí que... Moitas grazas. Nada. Eu teño unha pregunta tamén. Tiveches moi claro desde sempre que te querías dedicar á música ou en algún momento tiveches algunha dúbida, non sei? Sempre tiveches claro que a túa carreira iba a ser esta? Pois sinceramente non, porque con 14 anos non sabía o que quería facer. E entonces foi ese punto donde meu irmán oye, pues, por que non vas ao conservatorio e vas a probar música e tal? Sí, que é verdad que sempre te tirou a música e, bueno, cando eras pequeno sí que dirixías a bandas, entiendes, cando eras pequeno con esas batutas que collíamos no campo, etcétera. E sempre me gustou as bandas de música porque desde xa cada iba dentro da miña nai, pues, escutaba as bandas de música, ¿no? E entón, eso quedé aí. Pero non sabía que facer, con 14 anos non sabía que facer. E depois, bueno, pues fui probando, gustábame, refiero, o tema de estudiar, etcétera, ves que te vas enganchando e nada, e entonces, pues siguen adiante, pero con 14 anos, por eso tamén empecé tarde, porque se tuviera tan claro, mellor empezaba antes, ¿no? E, bueno, a verdade que me foi ben, tuve sorte, etcétera, pero non o tiña tan claro desde, sabes, con 10 anos non sabía nin o que eu quería facer, e con 14 tampouco, entonces fun probando, e a sorte que tiven é que poder traballar do que un estudia e sobre todo o que lle gusta, ¿no? E iso era unha sorte, estaba aberto a moitas cousas, pero bueno, eu creo que, claro, levamos na música na casa e isto tamén tira moito. E, bueno, depois ibas preparándote, ibas adiantando, hasta, bueno, pues veías que podías
acabar de estudiar, etcétera, bueno, por que non vivir desto? E a sorte foi, bueno, pues que en ese momento, pues, había, bueno, sitios donde presentarse, non? Para poder vivir da música neste caso, non? Vale, moitas gracias. Hola, Simón. Hola. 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 Escoitasme, Simón? Sí, un poquinho baixo, pero... Vale. Eu queria che preguntar, na carreira do músico, que porcentaxe crees que pesa máis? O talento, o suposto talento ou o traballo? Home, todo influye, pero creo que no meu caso é o traballo. Tipo, ter talento, sí. Eu creo que hai moita xente por aí, vémonos moitas veces, falamos de música, pero vemos os músicos que están tocando nas rúas, non? E hai xente moi boa. E a mellor non ten ningún estudio de música, pero ou ten unha mínima base, etcétera, pero hai moita xente con talento por aí adiante que podía ser músico, e podía ser compositor, compositora. Creo eu, pero eu creo, se penso no meu mesmo é por o traballo, o sea, por o esforzo, non? De seguir aí, etcétera, bueno, sobre todo do estudio. Pero polo talento que podes telo, bueno, se te refires a escribir, a mí isto surgimos porque, bueno, gustaba a armonía, seguía estudiando armonía, contrapunto e tal, pero pois surgiu, bueno, porque non, sí, fixen aquela cousa destas antigua e, bueno, pois a mellor podo facer algo máis, e vas pouco a pouco, pero non planteaba desde un principio chegar hasta aquí, non? E por iso teño que agradecer a vos, a todas as bandas, a vos, aos compañeros, aos amigos que teño aí, como en moitos sitios, non? Pero son gracias aos amigos, gracias aos compañeros que son eles os que me levan a música, non son eu os que me difundo, porque ainda outro día dicía que eu estou perdido cas redes, non me difundo nada, non? E a veces os meus compañeros botan a bronca, non? Porque facían falta moitas cousas, non? Pero máis que por tempo, etcétera, pero en fin, que son detalles. Non sei se te respondín a túa pregunta antes, pero... Gracias. Nada. Hola, Simón, outra vez. Surxiu unha pregunta co que falabas antes co que preguntou Nico sobre as rúas e un pouco sobre a profesionalización das bandas, xa que agora cada vez máis bandas populares teñen músicos que estudan no conservatorio, que se forman ata outros niveis que ata hai poucos anos non era moi normal. Se é o futuro das bandas galegas populares un futuro profesional, como pode ser en Portugal, por exemplo, que teño entendido que moitas bandas sí que están financiadas privadamente, que sí que os músicos sí que teñen algo máis que a propia vontade para ir a tocar. É un pouco ligado con eso, como ves a situación das bandas municipais e profesionais daqui de Galicia, que cada vez parece que é un pouco unha regresión cada vez a un estado peor, que se van desfacendo bandas, e como ves como pode ser o futuro post-pandémico. Sí, hombre, non é nada fácil, pero non podo decir o que pode pasar dentro dun ano nin dentro de 6 meses, non? Pero en canto o ser máis profesional ou menos profesional, as bandas de música populares, quero dicilo porque a xente está estudiando nun conservatorio, vamos a dicilo así, non? Por esa parte, non? Entonces, en ese sentido, creo que gañamos todos. E os mismos compañeros, cando nos sentamos, etcétera, cando nos sentamos, claro, o nivel é moi diferente ao que pasaban hai uns anos, non? Tampouco fai moitos anos, pero fai uns anos era moi diferente agora porque non había tantas escolas de música nin conservatorios. Entón, eu creo que en ese sentido gañamos un montón as bandas de música. E despois de que a xente quera ser profesional, digamos, esa é outra cosa, pero se queremos elevar o nivel da banda, sí que é bo ter esa xente estudiando en conservatorios profesionais ou escolas, conservatorios, etcétera. En ese sentido, pues creo que todos apreciamos que aí están o día a día das bandas, que lógicamente cada vez creo que tocamos máis obras máis difíciles, non? E por esa parte creo que hai que tocar a todo, non solamente o difícil, pero
pero creo que en ese sentido que lle preguntan, vamos, aos directores, non? Os directores, sobre todo esos directores que levan anos dirixindo, que eu creo que nada é fácil, pero sí que é certo que nese sentido que todos sepamos bastante así o que temos entre as mans é moi importante. E en cuanto ao futuro das bandas profesionais, claro, non é moi claro, porque escoitar moitas cousas, ou todo bandas de fora de Galicia, etcétera, que son situacións moi difíciles neste momento, e tamén o eran antes de todo o que estamos vivindo, non? Pero sí que está complicado porque é difícil que en vez de ir a máis, pues vamos a menos en cuanto a bandas de música, non? Profesionales. E, bueno, eu espero que nese sentido, porque ir a máis, non? En cuanto a bandas profesionales, porque ves que realmente hai máis estudiantes que acaban as carreiras e hai xente que demanda estar en bandas de música, non? Ou en orquestas, etcétera, ou dando clase, que tamén pode ser, sempre son saídas, non? Pero en canto a bandas de música, ojalá, que sea unha, pues, en cada pobo, en cada cidade, non? Profesional. Moitas gracias. Eu teño unha pregunta tamén. É que consello lle daría, bueno, un músico como a ti que leva xa tanto tempo, a alguén que se quere iniciar no mundo da composición ou no mundo da música? Pois, eu cando falaba moi con algún amigo, algún compañeiro, compañeira, xa fai uns anos tamén, que digo isto, que se eu fago isto, pode facer calquera, quero dicir, o tema de compoñer neste caso, non? E entonces o escribir, se eu podo escribir, creo que podemos escribir calquera. Entonces, non fai moito que me chamaba unha rapaciña, unha rapaza, para que, bueno, quedar comigo, porque quería ver unhas obras que estaba empezando a compoñer, non? E eu, pues, tes que animar a esa xente que queda dar ese paso, porque, repito, que eu non son nadie agora, pero tampouco era nadie cando empezaba. E entonces, se te queres dar ese paso a escribir, tens que animar a toda a xente, porque pasan a todas as artes, non? E se o consello que lle podo dar, pois sí, pois que escriba todo o que lle salga na cabeza. Lógicamente, sempre con unha base, e a partir da primeira sempre vas a aprender a facer unha segunda, unha terceira, etcétera, cos errores. Que pasa? Que creo que tamén o que estás escribindo que sea algo básico. Vale, non por poñer, pois vou escribir algo para a orquesta ou para a banda, non? Entón, eu creo que hai que pensar, creo que pouco a pouco. Para mí, os primeiros exercicios para mí, repito, que eran de armonía, non? E sea a unha voz, a dúas, a tres, a catro, etcétera. Pero me refiero que empezar polo básico e depois sí que probar todo o que escribas. O que vexas ti que se pode probar, me refiero, porque a mellor escribes cousas, pois isto, ou se temos un ordenador, podes escribir e probalo, non? Pero sobre todo se tes 4 amigos ou 5, depende desa formación que tengas, eu aconsello que escriba incluso para un dúo, ou incluso para un instrumento solo, para o teu instrumento, que é o primeiro que dominas. Entón, tens que saber escribir para ti misma. E a partir de aí, ir a pouquinho a máis. Por lo menos, eso foi a miña base, empezar pouco a pouco a máis. Moitas grazas. Nada, Xia. Bueno, hola de novo, Simón, quería che fazer unha pregunta corta. Bueno, sobre a percusión, e moitas veces como compositor, cando eu encontro moitos papeles de percusión, non digo que sean nas túas obras, pero en xeral, e vexo que é un pouco caos a forma que teñen de organizalos, porque claro, imagínate que hai, pois, típico papel de timbais, logo láminas, e logo 3 ou 4 papeles de percusión. E resulta que hai un instrumento que está en todos os papeles, cando podría estar nun solo. Entón, digo eu, pero isto, por que fan isto así? E, sabes, porque despois teño que andar eu mirando a ver este pasaxe aquí, non sei que, sabes, facendo malabares para poder tocar eso. Supoño que moitas veces era por descoñecemento, porque igual o compositor non é percusionista e non se plantexou eso, ou non sei, claro, a ver, se tocas un
un instrumento solo, un saxo, non sei que, pois é o papel que tes e non tes máis problema. Pero eu eso sí que o noto que moitas veces, pero isto é un absoluto caos. Por que fixo isto así? Eu que quixera saber. Sí, bueno, teño que decir que todos cometemos erros nese sentido e vamos aprendendo sobre a marcha. Desde un principio, a veces, por menos a miña experiencia, claro, a veces, si penso unha obra que como a vos, non? Que, bueno, que tocache desde estás antigo, non? É verdade que a mellor necesitas, non sei, un instrumento, pois un simple tantán, un simple gong, non? Pero a veces tens que poñer noutro instrumento porque ese músico non ten tempo a cambiar, non? Entón, a veces tens que poñer un dos instrumentos. Depende, eso é unha primeira versión. Outra versión tamén é polo que diste, a mellor por o descoñecemento. Vale, non creo que sea tanto por eso, pero a miña lentitude para facer probas, perdón, para facer traballos é que non é solamente, repito, a facer a obra, é que despois pensar en eso. Esa entrega de materiais, que é moi importante esa entrega de materiais. E todos cometemos cousas malas, non? Entonces, nese sentido de escritura, non? E a veces encontraste con ese caos, pero precisamente tens que pensalo moito, eu teño escrito a percusión en varios papeles, dicir, aquí esta percusión leva isto, tal, non que salga así un tipo, porque parece que están escritos así a voleo, non? Sin pensar en vos, en os músicos. E a veces te las ves e te las deseas, como dice mucha gente, para chegar a ese sitio, non? E eso, a miña versión é esa, que a veces necesitas dos instrumentos, vale, pero tens que poñeros con cabeza. Tens que poñeros con cabeza sabendo que tal. Moitas veces, cando antes preguntábame a alguén, ¿no? A forma de traballar e tal, entonces a veces, claro, ojalá eu pudiese facer unha obra con, non sei, con 10 percusionistas, 3 hilos, por decir algo, así a voleo. Claro, eu sei que eso vai ser imposible. Bueno, imposible non, porque hoxe en día se pode facer, pero eso vai ser para un concerto, vale? Porque a mellor tens que alquilar ese material, etcétera, pero non vai a funcionar. Non vai a funcionar. Entonces, tens que pensarlo moi ben ao momento de escribir, se tens que pensarlo en outros instrumentos, na percusión ainda máis, porque tens que saber os compases que tens de espera para cambiarte. A veces, igual que as ordinas nos metales, non? A veces sei que ahora me estou arriesgando un poquinho máis, bueno, aquí tiene tiempo e tal, pero a veces no te dan tiempo ni para cambiar la sordina. Vos no da tiempo ni para cambiar la baqueta muchas veces, ¿no? Y sé que a veces cometen esas locuras, pero precisamente por lo que decía antes, porque hai que pensar máis no músico que estamos sentados, no músico de atril. E eso non se fai, porque lo vemos todos os días, ¿no? Que a veces eu creo que muchas veces por falta de experiencia e outras veces por falta de que, bueno, que se las apañen, e tampouco é así, ¿no? Vale, grazas. Moitas grazas. Bueno, xa que van a segunda ronda de preguntas, vou facer eu a segunda. Mira que che digo eu. E non pensaches en ao mellor introducirte no mundo da dirección? Pois sí, moitas veces. Pero Nico, amigo Nico, eu non me vexo. Sabes, quero dicir... No, bueno, a ver, que non quero dicir que me chamen a veces para dirixir algo, sabes, esporádico ou un concerto monográfico, vale, eso sí que o fago, para un concerto... Pero é verdade que surgiron moitas ofertas e surgiron moitas así oportunidades, non? E eu sempre dixe que non, hasta ahora. Bueno, teño que dicir solamente unha banda de veteranos que hai aquí na estrada, pero esporádicamente tal, non é o que fago neste momento. Pero se falamos de unha banda de X músicos, sean 30 ou sean 55, me é igual, pero eu hasta ahora sempre dixen que non. E porque un non pode estar a todo. E como decía antes, eu son músico, gústame tocar, e teño que estudiar, e teño que intentar seguir en forma hasta onde poda. E entonces, claro, cando estás traballando, escribes, estás traballando na casa, xa te quita moito tempo, non? E se me meto con unha dirección que me gustaría, sobre todo, sempre dixen isto, sobre todo para aprender, non? De moitas cousas. Por eso vas a moitos ensaios e aprendes un montón. Pero
hasta ahora repito que non é unha cosa que me diga, pois, quero facelo. A mellor mañá me chamame, bueno, digo que sí, nunca cerro as portas. Pero é que o instrumento tirame moito e a veces, eso, antes falábamos do tempo, entón tens que coordinar, a veces tens que deixar de facer unhas cousas porque un non pode ser, non vou decir bo en todo, sino non pode chegar a todo. Entonces, gustaríame, claro que me gustaría, pero un vivo do clarinete, entonces, neste momento, pois... Bueno, pues moitas gracias. Alguén máis anima? Aproveitad a oportunidade, Aprovechada que parece que estamos na taberna, como Dios, aquí. Nada, ninguén máis ten máis preguntas? Dúbidas? Curiosidades? Quería saber, Diego, antes algunha cousa sobre a roupa que usas, pero non sei se te quero preguntar. Sí, hombre. Informal totalmente. Porque como veño de facer deporte estaba así informal, non me deu tempo a nada, entonces veño a facer deporte estaba así sinto moito, pero tiña a corbata preparada, pero non cheguei a tempo. No, creo que a pregunta creo que era de outro tipo, era se na videoconferencia tes os pantalóns postos ou non levas nada. Sí, teño. No, si antes nos ríamos. Sí, no, que teño. Todos. Levo, sin problema. Levo todo o kit completo, eso sí, no. Non me atrevería nin sair así, siquiera, ainda que fora desnudo, tampouco, no. Eu estou aquí como se quedara, vamos, con vos aí no ensayo, igual, No, a min esos trucos non me van nada, igual que din eso dos periodistas e cando presentadores de telexornal ou de que poden estar por... No, eu non sería capaz. Sinto moito, para min, eso é sagrado. Falando... Sí, Vidal, sí. Bueno, igual non estaba cando estabas ti na banda, tu veches na de Otes, dixeron, non? No, colaborando solamente, algúns concertos. Colaboradas. A verdade é que tiñamos un uniforme peculiar. Cal che gusta máis? O que tiñamos daquela? Home, eso creo que tendes que responder vos, ¿no? Cada un de vos, porque si volvemos a esas imágenes de antes que todos temos, ¿no? Cando empezamos e tal, e dice, oi, que horrible estaba aquí, que non sei que, rapazas con minifalda ou con falda, ou, bueno, ou con ese color de corbata, ou con ese color de camisa, etcétera. E entón, a veces, dices tú, pois, en fin. Pero, bueno, tamén era o distintivo da banda, porque eu recordo que nese ano, cando eu iba, fun poucas veces, pero quero dicir que tamén veías esa banda e dices, esta banda, a mellor, imagínate, salías un día por televisión, eu sabía que era de vos, por la vestimenta. Porque hoxe en día, como estamos todos iguales, con pajarita, que está moi ben, pero claro, xa non distingues a banda de música, entón, salvo que pongas un letreiro ali de tal, non? Pero antes, pola vestimenta, sí que distinguías máis as bandas de música. E hoxe en día, bueno, quedan pouquinhas bandas con sabóns así que son moi cerradas e tal, e eu vexo ben que sean así, algunhas bandas así, bueno, pues con esas vestimentas tan populares que a veces tiras para atrás, non? Moitas veces, pues eu non quero volver a iso, non? Pero, bueno, algunhas bandas que siguen con ese sistema, pois para min, vamos, eu penso agora que non o pensaba antes, pero mira, pois por lo menos sabes que son un símbolo de distinción. Sí, que de feito, a ver, o do pantalón granate eu creo que non lle vin a ninguna outra, pero é verdade que estaba ben. Sí, precisamente por eso, pues, ese respecto por ese momento, que elexiuse ese cor de pantalón ou de chaqueta, etcétera, e, bueno, pois aí quedou. E agora ves unha foto antigua desas e, mira, pois, sabes que fora de orde, quero decir, pois, mira, esta
podes dicir, pois esta é a banda de Ordes, sí ou sí, porque é verdade, que creo que non sei se había outra banda por aquí, pola zona de Pontevedra, por máis ao sur, e non recordo, creo que juraría que sí, non estou seguro, pero bueno, que era moi particular, como cada banda nese momento, non? E tamén eu empecé con camisas azules, con hombreras, etcétera, con corbata granate, entonces, claro, eso a veces hoxe en día dices, como ibedes así, non? Pero nese momento, bueno, pois é o que había. E tamén nos vamos a rir dentro de 50 anos, seguramente. Que a saber como estamos, ou 20, non sei. Moi ben, gracias, Simón. Nada, por favor. Alguna cuestión máis, tedes? Ou quedou todo claro? Eu teño unha pregunta, Simón. Tes algún proxecto en mente que vayas estrenar ou presentar, ou algunha obra, algo para dentro de pouco, cando se poida? Ou estás traballando en algo que se poida saber? Ou algún encargo? Bueno, a xente que me conocedes así moi tal, sabedes que eu non vou alardeando por aí do que estou facendo, non? A mí me gusta traballar en anonimato, con ese anonimato, e non me gusta dicir o que estou facendo, porque primeramente non sei se vai salir a luz ou non, entonces son cousas que non sei, a miña costumbre, salvo, repito, sí que había encargos para este ano, incluso para o ano pasado, se non recordo mal, pero bueno, que se tuvieron que suprimir, non? Pero sí que sigo traballando e creo que a mellor tamén fai ao menos un ano que tamén facía un montón de entrevistas tipo esta e entón tamén me preguntaban como que estaba facendo, non? O sea, se esta pandemia, me refiero, se me estaba inspirando ou non, non? E eu en aquel momento eu lle dicía, pois non, porque non me sinto, se existe, digamos, a esa inspiración, pois non me sentía para poñerme a escribir, ¿no? Y estabas na casa e entonces, pero sí que traballaba, estudiaba, etcétera, por suposto, e traballaba, pero con bocetos que tiña feitos de antes. Non era nada novo porque non era capaz de escribir por todo o que estábamos vivindo, de facer algo novo. Ahora sí que é verdad que estou traballando e tal, pero con cosas novas e tal, con encargos, pero sí que costoume moito poñerme a traballar con algo novo, pois fai un ano ou incluso menos, sobre todo, bueno, o ano pasado, ¿no? Que é todo o ano moi difícil, e agora, bueno, collei un poquito tal, pero estaba traballando moi con esos bocetos que tiña, ou proxectos que tiña de antigos, personais, non eran cargos ni nada, e claro, agora ves que cada vez se chama máis xente, te encargan concertos e tal, non? As solistas e tal, e claro, a mí eso é verdade que a mellor teño que deixar de tocar, que non quero, pero por eso xa lle pido 3 anos a mellor ben, porque hai outras cosas por diante e non sei se en 3 anos a mellor podo facer cousas, ojalá, non? Pero, bueno, que repito que para min isto é un hobby, non? Genial. Alguna cuestión máis? Queres expoñer? Bueno, pois entón non te robamos máis tempo, Simón. A verdade que está sendo un auténtico placer estar aquí hoxe contigo. A min pasouseme volando o tempo, xa son case as 10:30 da noite. Eca. De verdade, dá gusto escoitarte, de verdade. Moitísimas gracias polo tempo, polos consellos e por transmitirnos todo o coñecemento que nos transmitiches. Esperamos volver a verte pronto, mellor en persoa que de forma virtual, non? E se pode ser cuns pinchos mellor, pero... Mellor así, mestre, a todos a todas que estades aí, pois moitas gracias por querer escoitarme estas malas palabras que poden dar ou consellos, non? Absoluto. Pero gracias por pensar en mí unha vez máis e super agradecido de estar aquí. E é verdad que tamén se me pasou o tempo porque sentíame, bueno, estou na casa, pero sentíame con vos como na casa. E
bueno, si alguien aprendeu algo, pues encantado. Y si alguien, pues, si perdón por las molestias que pueden si alguna respuesta o lo que sea, ¿no? Pero eu estaba súper encantado con vos aquí, de veros, inda que sea por aquí un pouco así telemáticamente. Y ojalá que nos podamos ver, sí, pues sí, señor, como ti dis, moi ben en persoa e solamente non solamente por esos pinchos ou tal, pero sí por estar en contacto xa en persoa, etcétera, pois eso sempre o agradezco un montón, ¿no? Estar cerca de vos. E iso para min, e teño que agradecer que me chamades, bueno, que querades contar conmigo. Pois outras ocasións, o que sea, pois non hai problema ninguno, pero para hoxe, por lo menos, por min, tamén o tempo foi moi rápido e gracias porque sentíme moi a gusto e gracias por esas preguntas que gustaronme un montón. Fantástico, Simón. Pues de verdad, novamente, mil gracias por estar hoxe aquí con nos. Esperamos que vaya todo ben, moitos éxitos, non estudies moito. E moitas gracias por todo novamente. A vos, un abrazo para todos e a todas. Moitas gracias. Gran banda. Gracias. Gracias. Chao. Chao. Chao, chao. Chao.